A Reserva de Biosfera cumple 5 anos, dentro de 5 anos tendrá unha avaliación internacional por parte da UNESCO. Eu penso, e me adianto un pouco esa avaliación, que na actualidade temos o 99% do cumplimento xa do que nos exixe a UNESCO, e temos tamén a oportunidade con os próximos 5 anos de mellorar, incluso superar ese 100%, por decirlo de alguna maneira, ser unha reserva pois, que de alto valor e de alta distinción por parte da UNESCO. Pero para iso necesitamos o traballo de todos e o traballo de todas, e traballar evidentemente en conxunto por la reserva e por o territorio. Isto require especialmente confiar nas persoas que viven no territorio. E isto non é un límite, é unha oportunidade para fortalecer ese turismo, para apoiar os sectores produtivos ligados ao territorio, para crear emprego, fixar poboación e atraer poboación, e para demostrar que é posible crecer sin renunciar á nosa identidade. E isto é posible. Como posible será seguir mantendo un compromiso permanente con todos e cada un de vos. E como posible será pois chegar ben a esa candidatura e lograr que sexamos Patrimonio Mundial da UNESCO.